A realidade de Touro hoxendía é moi, moi complicada. O tema da mina tennos a todos nun sinvivir. A min na parte que máis me afecta é na parte do turismo, porque teño un negocio de turismo rural con dous de meus irmáns. Según o informe ICOMOS, esta zona, sobre todo Pino, vai ser moi afectada en impacto visual, polvo en suspensión, un montón de cousas polas que podo verme afectada ou a miña empresa pode verse afectada. A maior parte dos nosos peregrinos, dos noso turismo son peregrinos. Obviamente, con todas as axencias que falo, din que si a mina abre, están valorando xa facer un desvío, desviar o camiño por outra zona, co cual pasaría de ter un 95% de ocupación na temporada fuerte de peregrinos a poder quedar baleira, porque o porcentaxe de clientes que son peregrinos é elevadísimo, eso, a maioría. Entendo que de entrada moita xente é parte da sociedade e poda parecer relevante e interesante polo dos postos de traballo. Falase de xente no paro, no Concello de Opino, no Concello de Touro, etc. Pero eu tamén sei de empresarios, sobre todo no camiño, que costalles encontrar xente para traballar. Moita xente que vai ás entrevistas di que, bueno, que como están cobrando unha axuda, que casi prefiren seguir ca axuda que traballar, co cual eu penso que os datos do paro que hai en determinadas zonas non é moi real, precisamente por ese motivo, porque traballo hai. Eu sei de empresarios que pasaron toda a temporada pasada de Dobrán buscando xente para traballar na hostelería, nas empresas que transportan mochilas, en todo en xeral, co cual traballo hai. Outra cousa é as necesidades reales da xente, o tipo de traballo que queren. Eu penso que traballar nunha mina tampouco vai ser moito mellor que traballar en unha pensión ou en unha cafetería, en un restaurante. Así que eu penso que esa parte que esbozan tanto de a necesidade de postos de traballo, etc., non é verdad. E despois, bueno, simplemente mirando o proxecto ves que non os postos de traballo dos que falan non falan que tipo de postos de traballo van ser, se son traballos fijos, e aínda que sexan fijos nunca serían por máis de 12-15 anos, que é o período que se supón que van a explotar a mina. Así que eu os postos de traballo non o vexo. O máis importante, ao final de todo, é que van destruir tamén postos de traballo. Entón, que sentido ten que para crear unhos postos en un sector tan concreto destruyan postos que levan moitos anos, que xa hai segundas e terceras generacións facéndose cargo de determinadas empresas nesta zona? Si alguén o entende ou pode me dar unha explicación que me faga chegar a entender eso, pois a lo mellor podo decir, oye, pois tede razón. Pero a día de hoxe ninguén conseguiu darme un motivo suficientemente de peso para que eu poda aceptar que isto é a destrucción do medio, do entorno e das vidas de moitos veciños, o formo de vida de moitos veciños, sexa un motivo para abrir a mina. Por iso, despois de 2 anos e medio, de seguir informándome de cada noticia nova que sale, sigo dicindo mina non.